Padoiro xoga mañán a Andorra, como Racing tamén depende de sí mesmo para asegurar a permanencia. Hai dous supostos para lograr o objetivo. O máis directo é gañar en Andorra. No caso de non facelo, terá que agardar o que o faga o domingo Estudiantes diante do Barcelona. Deberá agardar a que perda. Diante dos andorranos non vai a reaparecer finalmente Adam Baczynski. O polaco fora determinante na primeira volta. A magnífica canastra súa dera o triunfo Obradoiro por dous puntos na prórroga.